Hola, benvidos a Horta de Cruz. Mirade, hoxe vamos plantar puerros. Xa plantei algún, pero vou acabar de plantar, porque vai chover. Bueno, Cruz, e logo os puerros plantanse así a calquera hora, ou teñen épocas para plantalos, ou ti que? A ver, eu suelo plantalos nesta época, no otoño, porque sempre salen moito máis xugosos. O puerro, se plantas no verano, sale con unha canaveira e non sale nada jugoso o puerro. Son máis duros? Son máis duros. Entonces así, despois pas navidades, xa están que valen para coller, Semillaxelos ti ou compraxes a semilla? Que fixeche? Non, suelo semillar sempre, pero este ano non xa compraxe así o puerro? E comprei xa así o puerro. Xa o comprei así. Un cento, E aquí que puxo un pouco máis raro. Poño aí. Perfecto. Ahora vamos tapar, Vamos tapar. Pero que me fijo que ti non botas abono, nin esterco, nin nada. Pois non, porque son ecológicos ou que? Tiña terra moi traballada que se lle botei o esterco. Aquí abono non se bota, Na miña casa non se bota abono para cousa ninguna. Isto é ecológico total. Que ricos. E se te enseñarei despois os puerros a cando saen, que puerros? Porque ti fíjate que terra, Está traballada. Sí. De verdad, E foi do composteiro, A terra, o esterco que botei é do composteiro. Bueno, pois agora que Dios lle poña o que lle falta. Así que cerrarei o rejo para que non morra naide na casa. Iso é dito de vecinos. Ai, non deixes o rejo aberto, que pode morrer calquera. Vou vos enseñar estos puerros. Creo que valen para ver, Mirad a cantidad deles que teño. Son preciosos. Acercamos a cámara e mirade. Así. Son buenísimos. Mirade. Estou vos enseñando, Vedes? Aquí, estes puerros. É moito hora de collelos, E sabedes para que os osos? É para que? Pois osos para facer guiso, para carne asada, para a tortilla, que está moi boa con eles, Por si alguno sabe, tamén lle digo. Porque como é xa na horta, naide traballa, pois vamos a... Isto está... Que sale mellor tamén os do otoño que os do verano, Os puerros. A planta está mellor? Plantos no otoño. No verano nunca os planto. Entonces estes quedan pois no inverno. Así que mira ti. Así que hasta que acabe de preparalos de todo, xa non vos enseño máis. No. No. Así que, aburiño, hasta dentro un pouquiño. Bueno, hoxe toca recortar os puerros estes que collín onte. Xa vedes, estou nos recortando. E cortándose así en trozos piquiniños. Porque así despois xa os collo e fajo porque... miño se me apetece pa guisar, pa... estofar, pa facer rellenos, pa facer tortilla, bueno, pa moitas cousas. Cada un pa o que lle gustan, claro. Aburiño, aquí na Horta de Cruz.